e sobre todo, rapaces, benvidos á cerimonia de graduación deste curso do 2021-2022. En primeiro, agradecer sobre todo ao APA e a Olaya a organización desta cerimonia e a todos eles por estar aquí, a vosotros, familias, por apoiarlos durante todos estes anos. Pouco teño que decirlles, solamente que espero que todos estes anos que estiveron aquí, que os aproveitasen musicalmente e persoalmente. Foron moitas horas de estudio e de clases con todos nós. Os rapaces de Elemental, por decir un dato, foron máis de 500 horas de clases e os de profesional máis de 1200, máis as 500 que fixeron de Elemental. Son moitas horas que estiveron con nós e nosotros con vos, moitas anécdotas, moita vida compartida, e quero que teñades eso en conta, que igual que vosotros pasastedes moito tempo con nós, nosotros tamén con vos, e vos temos moito aprecio. Ted en conta que nosotros nos acordamos de prácticamente todos os alumnos que pasaron por aquí, de todos temos un moi bo recordo, e vosotros non vai ser menos. Así que en calquera momento, se nos queredes vir facer unha visita, espero que viñades. No caso dos rapaces que continúan, non quero ser moi pesado nisto, pero si insistirlles en que o traballo é moi importante e a música hai que vivila. Decía o director de orquestra Sergio Chelivillaque que a música hai que vivila. Se non a vivimos, estamos perdéndoa, de acordo? Así que o primeiro, disfrutala, vivila, no conservatorio non nos queda outra que traballar moito, vale? Nada, insistir no agradecemento ás familias de todos estes anos que estiveron apoiando os cativos e non tan cativos, e nada máis que moitas gracias pola vosa presencia e polo voso apoio. Queridos pais e nais, mestres e mestras aquí presentes do Conservatorio, concelleiro de Cultura, que depois nos dirixirá unhas palabras, benvidos. Quero dirixir as miñas primeiras palabras aos pais e ás nais dos que hoxe se gradúan. Desexo darvos as grazas, non por colaborar connosco e por ser máis ou menos comprensivos con a nosa labor. Dareivos as grazas por depositar nas nosas mentes e nos nosos corazóns a responsabilidade de colaborar convosco na formación dos vosos fillos e fillas. Responsabilidade, engado, que é un privilexio. Este, o noso centro, que xa sempre será o voso, non pretendeu senón colmar as vosas expectativas. Desexamos que fose así. Pola contra, achacádeo as nosas deficiencias e perdoádeo. Continuade ofrecéndolles os medios para que crezan como persoas e tede a seguridade que de que os vosos fillos e fillas saberán recoñecer no seu momento os vosos esforzos e o amor incondicional que neles vertestes, se é que non fan ainda. Quero tamén, como xefe de estudos, agradecer a todos os mestres e mestras do centro pola súa labor docente, sobre todo a levar a cabo co alumnado que hoxe aquí estamos homenaxeando. Docente é quen ensina, e nestes tempos a nosa actividade adoita transitar entre as múltiples cargas que se impoñen e a incomprensión e a falta de estima allea. Nada diso, con todo, fará que os que amamos esta profesión desertemos do afán que nos impulsa cada día e que, ademais, gratifica os nosos esforzos e máis aló de acertos e desatinos. Traballamos polo amor ao saber e ao noso alumnado. Por último, unhas palabras para vós, os protagonistas deste acto, os nosos alumnos e alumnas. Dicía Aristóteles que as raíces do ensino son amargas, pero con todo a froita é doce. E que razón tiña. Pouco a pouco nos vamos dando conta que tras un duro traballo obtemos unha grata recompensa. Nunca vos rendades. Se fallades unha vez, pensade o porqué. A continuación, levantádevos e volved a tentalo. Tentádeo cantas veces sexa posible, por máis que falledes unha e outra vez, porque entón non estaredes a fracasar. Estaredes a loitar por aquilo que non credes. Pode ser que outros e outras rapazas sigan o vosso exemplo. Se conseguides iso, podedes dicir que triunfachedes.
Lograredes comunicar a mensaxe e con iso conseguiredes que máis persoas loiten por aquilo que se sabó, tanto para eles como para todos e todas. Podería así mesmo insistir no esforzo, na disciplina intelectual ou no gusto polas cousas ben feitas. Todo iso é fundamental, pero hoxe non vos falarei destas cousas. Hoxe, cando celebrades o final dunha etapa que para algúns e algunhas de vos xa comeza e para outros e outras demorarase un poquinho máis de anos, prefiro falarvos de cousas máis importantes aínda, couso moitísimo, moitísimo máis importante. Coñécevos, a maioría, desde hai moitos anos. Vimos crecer, sei das vosas teimas e os vosos xestos. Podería poñerlle un adxetivo aos vosos silencios, narrar as vosas ausencias, que é ese estado característico do alumno en que consiste na súa rara capacidade de estar na aula e a vez non estar nela. Podería explicar aos que non oen os indicios de medo, alegría, ilusión e outros moitos sentimentos que descubrín nos vosos ollos. Ás veces fun protagonista da vosa rabia ou da vosa frustración, da vosa amizade e das vosas loitas. Tamén sei como rides. De igual modo, podería nomear outros detalles que, con todo, convén que queden sepultados na soidade coa que agora condenades as aulas coa vosa ausencia. Non fai moito que estreastes a mocidade e este mundo que habitades pídevos traballo, esforzo e disciplina para lavarvos no futuro, unha vida feliz. Sede felices xa, agora. Vivir non o esquezades nunca, é estar aquí. Vivir é este preciso e precioso instante, este preciso momento. Esforzádevos día a día por conseguilo. Como vedes, todos e todas vos conseguistes deixar unha pegada indeleble en todos e todas nós, en un lugar que foi vosso segundo fogar durante tantos anos, e que o seguirá sendo de agora en diante. Voltade pronto. Entre tanto, ata que chegue o día que nos volvamos a ver, 3 advertencias finais. Xogade e soñade. Sede críticos con este mundo e melloradeo. E ide sempre polo camiño do ben, e non vos esquezades de voltar a nós, ao voso conservatorio, en canto precisedes dalgo sen dubidalo. Noraboa. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Tócame a min representar ao Concello. Bueno, foi unha sorpresa para min aditar estas palabras, non teño nada preparado. Pero que sí que quero trasladar o primeiro de todo é un moi agarimoso saúdo de parte do noso alcalde Valentín, sobre todo tamén de Tania, concelleira de Educación, que realmente é a que sempre está con vos e a que vos acompaña no día a día. Unha vez dito isto, eu quédame felicitar a toda a familia do conservatorio, tanto o alumnado, o profesorado, a todos os que participades no día a día do curso no conservatorio, porque a verdade é que despois destes 2 anos que foron terribles, que foron tremendos, no que ao mellor a apatía e a desgana si que fixo mella en todos nós, eu comprobei que este último curso foi unha maravilla en canto ás actividades que fixéstedes, non sei no día a día, pero sí nas actividades que vos vin, todo o que desenrolaron por parte da AMPA, que sei que é un traballo que se fai con toda a xenerosidade do mundo, que moitas veces non está moi gratificado. E felicitarvos tamén porque eu sinto, a verdade que sinto unha profunda envexa, porque eu non fixen o que estades facendo vos, que é prepararvos na música. Adoro a música, adoro o teatro, adoro o cine, pero sobre todo a música. Sinto unha envexa porque os de grado elemental estades dando os primeiros pasos, que xa son máis dos que din eu, e os de grado profesional, xa estades perfectamente preparados para un futuro que está nas vosas mans e que pode ser moi prometedor. Aos máis pequenos, animarvos a seguir, porque de verdad, ao millor ahora védelo como unha cousa que, hai que ir ali 2 horas, está ao millor na Play, sí, e tal. A Play non vale para nada. A Play non vale para nada. Entretén, pero a Play non vale para nada. Isto sí, porque o día de mañá poderedes formar un grupo de música, si queredes, poderedes estar escoitando un grupo de música e entender todas e cada unha das notas e todas e cada unha da música que estás escoitando, cousa que eu disfruto pero non entendo. Co cal, animarvos a seguir,
trasladar outra vez a noraboa a toda a familia do conservatorio e vivide todo o que poidades, porque, bueno, os acontecementos están nos enseñando que hai que exprimir a vida día a día, pero vivide con moito corazón e moita cabeza. Noraboa e moitas grazas. Boa tarde. Como representante das nais e pais nesta celebración, gustaríame felicitar os protagonistas, os que hoxe, os graduades, rematando o grado medio ou o profesional. Chegar hasta aquí é todo un éxito, porque, sin dúbida, ao longo deste tempo de estudo apareceron dificultades, crises de inspiración e ganas de deixalo todo, pero fostes quen de superar os contratempos gracias ao voso talento. Hoxe, seguramente que vos acordaredes máis dunha anécdota na clase do Laia, ou das risas nas viaxes en bus, ou no patio nun día de choiva, porque o paso polo conservatorio tamén son as relacións, as amistades e os vínculos persoais que vos acompañarán toda a vida, igual que a música que aprendestedes a tocar. Desexamos-vos moita sorte nesta nova etapa que comenzades. Queremos dar as gracias ao conservatorio, aos profes, aos pais e aos nenos, por suposto, ao Concello, por todo o que nos están axudando, en fin, e que a música nos acompañe. Bueno, vamos dar paso a entregar o certificado aos graduados en elementales. Para iso, chamo o director, José Manuel Campello e a Vicente, para axudarme nesta logra. Empezamos con Candela Salgado
Lozano Calvo. Laura Miragalla Ferro. Antón Iglesias Alonso. Iago Cebreiro Maceira. Sarai Carro Gif. Daniela Calvo García. Noa Blanco Barro. Mario Lozano Calvo. Xalo Romero Valle. Icía Ribeira Díaz. Iago Romero Fernández. Buenas tardes. Antes de nada, mencionar que es un honor que hayan pensado en mí para el discurso de graduación y un verdadero placer poderlo dar en nombre de todos mis compañeros, compañeras, amigos y amigas del aula que estamos hoy aquí. El acto del día de hoy marca el fin de uno de los caminos más importantes que hemos vivido la mayoría de nosotros. Y en este final compartimos todos una alegría, la de haber conseguido una meta personal que nos propusimos hace unos años. Durante todo este tiempo hemos acumulado experiencias, momentos, recuerdos en cada lugar de nuestro conservatorio, en sus clases, en el patio, las clases de armonía que nunca dimos fuera. Y la verdad, son momentos que nos acompañarán para siempre. ¿Quién nos recordará el primer día de clase con la esperanza de conocer a los nuevos compañeros y aquellos primeros conciertos que nos tuvieran en vela la noche anterior, pues decíamos algo de manera errónea?
¿Cómo olvidar cuando Olaya gritaba a pleno pulmón Virgen de la Macarena y amenazándonos con bajarnos la nota? A Fernando enseñándonos vídeos de jazz y de vez en cuando echándonos la bronca. A Yurate enseñándonos a interpretar correctamente. Bueno, a Carolina saltando por la ventana y rompiendo un pomo para que no me castigara Olaya. Inés conversando a través de la ventana al no poder estar en una misma aula debido a la pandemia. Laura sintiéndose estresada tocando el piano en su casa. O Cecilia siendo la única que no caía en las redes de las charlas de Olaya. Cada uno de nosotros y nosotras ha dejado su propia marca. Por una presentación en una clase, por una respuesta errónea, etc. Pero lo más importante es la huella que nos hemos dejado unos a otros por habernos conocido. Por supuesto, no me quiero olvidar de aquellas personas que nos han ayudado en este camino, personas que, además de apoyarnos en nuestros momentos más difíciles, han conseguido que esta etapa haya sido más fácil. Al decir estas personas me refiero a nuestras familias, a los profesores y profesoras, a Majo, a Lampa y a todas las que en este momento puedo olvidar mencionar. A todas simplemente daros las gracias por vuestro apoyo y confianza. Hablemos ahora un poco más sobre nuestros queridos profesores y profesoras, que te exigían tanto como haced la fuga 18 para mañana. Te preguntaban en qué tonalidad se encuentra esto, y nuestra cara era un cuadro, o te hacían aprender compositores para, como diría Yurate, incrementar nuestra cultura. Recordar también cuando Fernando nos echó de clase, o los chistes de Abel, que sigo esperando que nos cuentes el de la salida. Bueno, llega el momento de despedirse, de decir adiós al conservatorio, de empezar una nueva etapa y de mirar e ir hacia adelante, pero eso sí, sin olvidar el pasado. El conservatorio forma parte de este pasado. Ahora, cuando os pregunten, ¿qué has estudiado?, diremos música. Y nos dirán, pero eso no es muy difícil. Y nosotros diremos, es una experiencia única en la vida. Un abrazo muy fuerte y enhorabuena a todos y a todas que nos lo merecemos. Gracias y buenas tardes. She was living on couches that belonged to her friends. She would sleep with her feet in the shins hanging over the ends, looking over her shoulder, never knowing herself. I believe she could never fit in till somebody new came along. We were singing at weddings where the money was good, taking tips and new hits for the pairs or the single girls stood. Never want to get lucky, never making a play. All the words you can learn, all the lines but they never stay too long. Stay too long. One day you're gonna meet that someone, they're gonna turn your whole world around, upside down. Watch out, they're gonna be a better half. They're gonna see it's all one big laugh, one big laugh. From a wedding where he made the wrong move, took a pass at the bride who he thought was keeping him cute. Bueno, pasamos a entregar o certificado diplomada ás rapazas que se gradúan en profesional. Inés Fontao Pena. Carolina Paz Ramudo.
Cecilia Xiaoxin Pellón Romero. Bueno, Europa necesitaría que me acompañara aquí no escenario a miña compañeira Yurate. Vamos a facer entrega a unha matrícula de honra que neste caso se lle deu a Cecilia Xiaoxin Pellón. Entonces, por favor, si podes volver a subir. A entrega a su tutora Yurate. Boas tardes a todas e a todos. Iba a dar un discurso, pero tampouco teño preparado porque quero improvisar. Primeiro, darvos as gracias a todos e a todas as familias, ao profesorado, ao AMPA, ao Laya, que organizou todo isto. Bueno, primeiro que nada, quería animar aos rapaces de cuarto de elemental a continuar neste camiño tan bonito, porque de verdad que merece a pena. Eu como compañeira e como alumna de verdad afirmo e reafirmarei toda a vida que a música a mí, polo menos, cambioume a vida e creo que é das cousas máis importantes que me aconteceron. E despois tamén quero animar as miñas compañeiras de sexto de profesional, porque dende que cheguei ao conservatorio fixemos piña en banda, que nunca esquecerei esas clases de banda con Inés e con Carol, sobre todo, evidentemente co resto tamén, pero con Carol e con Inés especialmente, porque as horas de banda, pues, é que o ben que pasei con elas é que non o podeis imaginar. Entre unha cousa e outra, sempre en banda tocábamos unha peza que seguramente saben. ¿Verdad, Carol? ¿Cuál es? Dila. ¿Cómo que no lo sabes? Es que le tango tronca. Es que, de verdad. Gracias a Abel, a Rubén, a Graciela e a nosa compi Andrea, podemos tocar hoxe o Killer Tango, que pois é unha peza na que levamos batendo dende todo profesional. Moitas gracias a todos, de verdad. Pues gracias aos profes tamén, que sin eles isto non podería acontecer. Así que un aplauso para eles. Agardo que vos guste esta peza.
Thank you.